A froita de temporada concentra as vendas nas froiterías da comarca. Cereixas, albaricoques ou melocotóns son algunhas das máis mercadas neste final de xuño. O verán comezou o pasado sábado, aínda que o calor leva presente algún tempo máis. Isto leva a que moitas persoas busquen nos mercados e nas froiterías os produtos que máis lle refresquen. Polo que máis está a vender neste final de xuño é a froita de temporada da que hai variedade. O peladillo, o nectarina, as ciruelas, o paraguayo, o melocotón, o albaricoque está moi bo ahora mismo tamén. E, bueno, é a cereixa que é aí o produto que arrasa ahora mesmo. O que tamén se está a incrementar é o consumo de froita ao longo do verán. Si, co calor apetece moita froita e, aparte, hai moita máis variedade que no inverno. Sempre se preguntan cal está mellor, cal é máis doce, a verdade é que sí, que lle gusta que lle aconselles un pouquiño. No referente aos prezos non hai moita diferencia en comparación aos que estaban fixados no pasado ano. Parece que se foron nivelando un pouquiño, empezou moi subida de prezo a froita, pero ahora xa vai baixando, a medida que hai máis cantidade, vai baixando de prezo. E unha das claves é contar con variedade de produto para que o consumidor teña onde elixir, como é o caso da cereixa. Esta sería máis grande, que sería a 12, despois temos máis pequena, 5,95, e máis mediana, a 9. Mentres que o prezo do resto da froita oscila entre 4,50, o melocotón, que sería o máis caro, que sería a 7 euros, vai, os melocotóns, pero despois o resto ronda por aí, 4,50, 5, estaría por aí. O que tamén están a notar xa neste mes de xuño é a presenza de máis xente. Ahora somos máis, xa empezou máis cedo o turista este ano. Normalmente hasta que acaba a escola non se empeza a notar, pero este ano xa notamos antes. E algúns que veñen un fin de semana que compran para o día e despois hai xente que xa teñen aquí casa ou alquilan casa para pasar o verán e xa compran máis cantidade. Polo que afirma que o verán comeza moi ben e agarda que se manteña neste ritmo de ventas.